paso adiante y otro atrás. Caliza, y atea dos teus ollos non se move, a esperanza nos teus ollos esprejiza. Harán os bois e chove. Atopándose en Ferrol, onde estaba organizando a UPG, a policía española, con máis de 300 efectivos, na noite do 11 de agosto de 1975, controla unha amplia zona de Canido, acordou ao edificio onde pola acción valiente e patriótica de Moncho sálvanse dous militantes que se zafaron da policía. Despois de dúas horas, pero deronlle alcance e asesinaron a sangre fría na Rúa da Terra o día 12 de agosto de fai hoxe 40 anos. O franquismo estaba dando os últimos trallazos e dábaos con dureza e pensaron que mataron o sono e a ilusión e só mataron o home. A súa idea nin o seu espírito que sigue vivo e que deixou semente de vencer. Fui, é e será un referente para todos nós. Moncho Reboiras, compañeiro, a loita continúa. Viva Galiza Feita! Suco vai, suco ven, Xesús María, e toda cousa de pagar seu desmo. Entendemos que o soberanismo e que o traballo incansable de homes e mulleres como Reboiras asentou é o único proxecto verdadeiramente transformador que pode liberarnos. Entendemos que sen rachar a dependencia co réxime capitalista español non será factible ningún proceso revolucionario. A independencia e o socialismo son os obxectivos que escollemos para dar solucións ao estado de cousas do onde e do cando nos tocou vivir, e non vale parar. Vivimos tempos de mudanzas e incerteza, sí, mas pregúntoos, que momento non o foi? Seguramente para quen si vivíades a Galiza de Reboiras tamén era así, mas para enfrontar o que teña que vir, mulleres e homes máis novos ou máis vellos, teremos entón que unir as nosas forzas, traballar para ampliar a base militante do soberanismo e para fortalecer os movimentos de rebelión. Camiña o meu rente moitos homes. Non nos coñezo. Pero a ti, ti que te alcontras a la longe. Que non morreu Reboiras, que está sempre na patria, contido na conciencia do povo que levanta, formacións de combate, razóns de barricadas. Decídeme con gostras, vales, chairas, montañas, que está con nós para sempre, gravado na lembranza, o capitán do povo, o altivo, camarada. Non che fai falta praza, rúa ou título de reparación persoal. Seguimosche nestas sementeiras sen fin, para as novas leiras, inzadas de saramagos, gramas e xuncos. Queremos máis pés de millo, logrados para encher hórreos matrices de futuro. Xa nos veremos, Pepe, cordialmente. Berro até aquí. Marco coa man un punto concreto, a determinación que imprime o pulso colectivo. Derrubar a memoria. Até aquí. Miro a fronte e digo basta. Aunque as nosas palabras sexan distintas, e ti negro e eu branco. De Ramón Reboiras na Fermoncha, un comité clandestino chegaría á conclusión dos tempos non ser chegados, de estar en perigo a luita obreira, a liberación da patria, as accións da resistencia. De Ramón Reboiras na Fermoncha, unha bala perdida acabaría na súa caluga simulando un asalto policial. Moncha Reboiras, heroína nacional. De muros e valado, se os nosos berros son iguales, como Guirma o chefalo, Eses homes e mulleres adquiriron un compromiso inquebrantable coa loita social e nacional e fixeron nun contexto voraz e pagou a pena. E quen estamos hoxe aquí, quen traballamos hoxe nas coordenadas da esquerda transformadora e do soberanismo, temos o deber, a máis absoluta obriga, de demostrar día a día que si pagou a pena e de continuar ata vencer.
Non hai, pois, lugar ao desánimo. Non hai lugar para o descanso. Non hai lugar para as dúbidas que non conduzan á reflexión consciente e á definición e mellora da estrategia. Non hai lugar para cesións. O camiño longo, mas sen dúbida, a nosa forza é colectiva e poderosa. Fago miñas as palabras para rematar que de lín fai uns días o compañero Mini, diante dunha pequena derrota, unha pequena nesta longa batalla. El dicía que eles compran conciencias, apagan soños e matan o futuro, mas que a esperanza e os soños segue con nós. Por iso estamos aquí, porque esa esperanza e ese soño siga con nós. Por iso, amigos e amigas, moitas grazas máis unha vez e que viva Mocho Reboiras! Entendo semellantes as feridas, como un irmão che falo, como un irmão che falo. Sintes en pobreza, se sofres de injustiza, se cheo de rabexa encirras a cubiza no teu peito can. Para ti, chea de forza, vai a miña mão, irmã.